Eu, antes de dar paso a Isabel Risco e a esta que temos aquí, quérovos propoñer, sempre hai que levar algo. Eu quería traer ese pan aquí. Non sabía canta xente ibades a estar, dixen, bueno, eu sei, con tres sacos de pan chegará para repartir. Pero tuve que escoller entre coller o autobús ou coller o pan. E dixen, se levo pan pero non collo o autobús, nin pan nin eu. Entón dixen, bueno, mitad. Vou eu e outro día o pan queda para outro día. Aquí estamos de festa e hoxe poñémonos de gala porque nos poñemos de patrimonio, ponte de patrimonio, facemos pontes, construímos pontes para xuntar, non para xuntar algo que xa vén xunto, para facer ver e para facer comprender que o río Miño é un vaso comunicante e que ese pai Miño fainos existir no mundo dun xeito diferente e compartimos ese existir con millóns de persoas no mundo e nomeadamente coas nosas irmás, cos nosos irmáns do norte de Portugal e de Portugal enteiro, porque compartimos esa lusofonía maravillosa. É unha das cousas que nos fai existir é a nosa lingua, esa lingua que compartimos, esa ponte común. E iso é o que leva facendo, xa vai facer 30 anos, Ponte nas Ondas. Así que pido un forte, bravo e xeneroso bater de palmas e mesmo un arrabear potente a Ponte nas Ondas e o seu traballo de difusión e de posta en valor do noso patrimonio inmaterial. O que temos é que seguir coidando a nosa lingua, porque ademais nos une e comunica a millóns de persoas no mundo, con todas e todos eles. Así que facédeo, é maravilloso. É unha sensación espectacular. Eso sí que é unha droga de consumo masivo, que maravilla. E agora queremos recibir cun forte, bravo e xeneroso aplauso tamén a alguén que chega da outra beira do Miño. É unha banda espectacular que decidiu poñer en valor todo ese patrimonio inmaterial da música que tamén vén da outra beira do Miño. É esa música que ademais se representa a través dun instrumento que deu a volta ao mundo, as chulas. Así que, por favor, tedes que recibir cun forte, bravo e xeneroso aplauso a unha banda que tamén tece pontes maravillosas, a unha banda que leva o nome de A Chulada da Ponte Vella. Oh cagonas, oh mexonas, cá sede vós agora. Metei-vos no cu do burro com a cabeça de fora. Vemos a bochecha gorda, barrigas de colorau. Só comeis a carne de um de cabeças de carapau. Enfia as enguias mortas e senta o pé a chão. Monta lá no burro cego que vos leva ao Maranhão. Viva o alto, viva o baixo, viva o meio da jogada. Viva o nosso batalhão e o vosso não vale nada. O vosso vale um quartinho, o nosso meia canada. Mas o nosso vale tudo, o vosso não vale nada. Eu passei à vossa porta, cheirava a bacalhau frito. Espreitei pela fechadura o que eu vi, não acredito. Tachos de uma figa, deste com o nariz na porta. Enfiado na retrete, ficaste com a língua morta. Torreiro de Arzúa contoume que solo un home da Arzúa se salvou do afundimento do cruceiro Baleares. Botou 3 días aboiando no mar agarrado a un tablón. Quen pode estar tanto tempo a remollo? Solo un da Arzúa. Un da Arzúa. Mirade que queixo fan. Polo Vamos menos alá. desde esa sábese que un da Arzúa si dá estado 3 días a remollo e volver pa Arzúa, e a xente decía allí: "Ai, que sorte tiveches que te salvaches". Dicían: "No, a sorte haiche que buscar, que cantos non me viñan ao tablón". Quero dicir que hai que facer algo, hai que facer algo, non vale resignarse. Búzios! Línguas tortas de afiar, Homens bons de prontidão gente de considerar, e de muita gratidão onde os vão aliciar, para as redes sociais. Santinhos de beijamão. Todos juntos, mais. Unha vez fun contar a Portugal, foi moi bonito porque foi a primeira vez que eu fora contar a Portugal hai moitos anos, era un auditorio así moi grande, moi longo. Os últimos, se foran da familia, non nos conocías. O sea, era tan longo era, e cando acabei veu un home así alto, un da min, e disme: "Mais eu diría pa você, eu nomearía Ministro da Cultura de Portugal". E eu non soube se me dicía de broma ou se mo dicía de veras, pero aí notei un irmanamento porque despois ofreceume a súa casa en Cascais para ir pasar alí o brao, dixen: "Hostia, é de verdad". Que nivel, É de verdad. E faz parte esta união, esta nossa união, esta parte, é isto que faz parte. Portanto, juntar as nossas culturas, que a meu ver é só uma, espero que gostem. Cada cego tem seu moço, cada moço tem seu cão, ora tem seu cão, ora tem seu cão. O cego dá pão ao moço, o moço dá pão ao cão, ora pão ao cão, ora pão ao cão. O cão comeu a couve e a companhia do leitão, ora do leitão, ora do leitão. Só palmas para lá. Muito obrigado, foi um prazer. Xulada Ponte Vella, aplauso aí.